E os veciños da rúa Valle Inclán de Ourense denuncian os problemas que lles ocasiona a reapertura dunha discoteca na zona. Aseguran que os ruidos, a vibración da música e a presenza de xente na rúa ata altas horas da madrugada fan imposible o seu descanso. Din amais sentirse abandonados polo Concello e por iso decidiron denunciar o acontecido nos xulgados e mesmo solicitar o seu peche cautelar. Apenas pasaron 10 días dende a súa reapertura e os veciños din que xa non poden máis. Insoportable. 2:30, 5:30, 6:30. No, es que no se durmió. Y mira que trabajo en el 13, pero parece que tuviera la discoteca ahí. Aparte que la cola llegaba hasta la mitad de la calle ya. Os veciños insisten en que o Concello permitiu a reapertura da discoteca cunha licenza do ano 82 e que, polo tanto, non cumpre cos requisitos de accesibilidade e insonorización actuais. Temen, ademais, que o feito de estar nun sótano poida provocar mesmo algún accidente en caso de emerxencia. Nuestro abogado solicitó unas medidas cautelares que de momento no han sido respondidas. Lo que le pedíamos es que cerrase la discoteca de manera inminente y que luego estudiase todos los expedientes que desde nuestro punto de vista demuestran que la discoteca se ha abierto en unas condiciones que no debería haber sido abierta, que es un peligro, que es una molestia para los vecinos y un peligro para los ocupantes, para la gente que va ahí. Porque si pasa cualquier cosa, y Dios no lo quiera, pues podría haber una desgracia. Din que non entenden como se permitiu a súa reapertura despois de levar anos pechada. As noites, din, están a ser insoportables. Muchísimo ruido, toda la gente en la calle, estaba sucísimo, eso se puede ver en las imágenes, que estaba todo lleno de mierda y muchísimo ruido. Y luego que me parece muy peligroso. No hay salida de emergencias, todo en un sótano y me parece súper peligroso. La gente es lo que más escucha porque la gente muchísima no está dentro, está toda fuera. Quéixanse tamén da suciedade coa que se atopan ao saír das súas casas. Ayer a mañá baixei da casa e estaba isto feito un asco de vomiteras, horrible, horrible. Pero bueno, que vamos a facer? Non? Se o permiten e autorizan, que mande a lei. Din sentirse completamente abandonados polo Concello, por iso decidiron levar a reapertura da discoteca aos xulgados. Piden que se revisen os expedientes e se tomen medidas para revertir esta situación canto antes.